Todo esforzo ten a súa recompensa. Obviamente, as continuas labores de promoción e o boca en boca dos asistentes a cada edición fixeron que a festa do tinto de as neves este ano experimentase un notable incremento de visitantes. Claro, aquí nos reunimos todos alrededor de unha mesa ou alrededor de unhas cuantas actividades, pero en realidad a estrela e o que realmente nos une son os viños tintos. E esos viños tintos que temos aquí, no noso Concello, pero que tamén teñen en moitos outros sitios de toda a ADO. Eu creo que temos moita sorte. Temos xente moi, moi interesada en que o viño tinto funcione, en que teñamos calidade arredor do mundo do viño, e todos teñen, ademais, unha cualidade que eu quero agradecer especialmente, que é que teñen moitas ganas de vir as neves, de estar presentes na festa. E esa fortuna que temos, eh, quero, quero expresala a través do vosso canal, porque as adegas que participan e os tintos que traen, son todos e cada un dos que temos na DO e son todos e cada un dos mellores tintos que temos en este momento no mercado. Unhas 40 marcas procedentes de 14 adegas diferentes foron as protagonistas desta festa na que o objetivo era reivindicar a importancia do tinto de Rías Baixas. Normalmente o consumidor de viños tintos galegos, pero en especial de Rías Baixas, o concepto que tiñan era de viños fríos e ácidos. Eso realmente, afortunadamente, para nós, non lo recordan en todas as feiras pero creo que é historia pasada. Nestos momentos, os tintos Riar Baixar e os tintos galegos xa non son fríos, xa non son ácidos, hai variedades como a Mencía, como o Pedral, que realmente un bebedor de viños que teñen unhas acideces moi baixiñas son os ideales para empezar a meterse en tintos Riar Baixas e logo detrás as outras castes todas. Creo que non hai que ter medo a calquer persoa recomendarlle beber viños tintos, rías baixas e viños tintos galegos. A configuración deste de evento variou este ano ao converter en nocturna a primeira xornada que tivo lugar o sábado o pregón supuxo un arranque novedoso onde se impresionou as asistentes cunha caracterización da cepa e unha combinación de elementos que poñen o acento a terra.